Saúdos, benvidos. Hoxe séntome con Miguel Anxo Bastos. Benvido, Miguel Anxo. Moitas grazas, aquí estou encantado con Ourense. Definímolo, de feito, no printer que está aparecendo agora mesmo, aparece como politólogo, economista e profesor da USC. Sí. É capaz de separar esas tres partes? No, a ver, eu sou Ou van todas conxuntas? No, eu sou profesor de Ciencias Políticas e Administración e dou temas de política e moitas veces de política económica, entón non é un tema extraño. Además, nunca vin separado, creo que non se pode separar os aspectos políticos dos económicos. Están moi interrelacionados como para separalos en área. Ora, por cuestións académicas ou cuestións de departamentalización, sepárase a política e a economía como áreas de estudio, pero eu creo que isto debían estar bastante integradas, por lo menos eu intento integralas. Nesta entrevista imos a facer un repaso polos titulares que nos está deixando a actualidade estes días, porque non quero deixar escapar a oportunidade de comentar con vostede algúns temas, como, por exemplo, como politólogo, que pensa que vai supor para Galicia que Feijóo pase a Madrid? Que pode supoñer para Galicia? De entrada, cambiar o goberno. Non sei hasta que punto, porque cambiará cabezas, eso casi seguro, cambiará tamén a cabeza do PP, que será a mesma persona que a outra, por estatutos ten que ser a mesma, e depois supoño que cambiará o goberno tamén, porque supoño que o que chegue novo, pues, que algúns cambios fará, que repoñer xente da súa, supoño. Eso é o problema, que pode destabilizarte áreas de traballo, áreas da Xunta, que levan moito tempo estabilizadas. Non sei se habrá cambios grandes ou non habrá, pero presumiblemente algún cambio habrá, sí. A nivel alto e a nivel medio. Ese o éxito que Feijóo acadaba en Galicia, convocatoria tras convocatoria, pensa, bueno, que o Partido Popular pode resentirse en algún momento cando se produza ese cambio de cabeza? Depende de quen poña. E de como faga o novo, que esas son as incógnitas. Non hai moitas alternativas. Que? Non hai moitas alternativas. No, a ver, as alternativas hai dúas ou tres, non? Pero esas alternativas que conocemos nos postos que teñen agora. Non os conocemos como presidentes da Xunta. Non conocemos o seu tirón electoral. E iso é o que pode verse. Supoño que hai unhas alternativas que son máis electorais que outras, e outras con máis experiencia de xestión que outras. Aí non me quero meter, porque habrá que ver como fai, habrá que ver como goberna o partido, como lida cos distintos presidentes provinciais e cos distintos correntes que pode haber en calquer partido, e despois como goberna a Xunta, a ver que decisións toma. É que iso son incógnitas. Para Feijóo será moito máis diferente o escenario co que se atopa en Madrid que o que manexaba aquí? Bastante. Por exemplo, ten que andar a opinar da guerra de Ucrania, ten que opinar a ver con que se vai aliar en Europa, por exemplo, con os alemáns ou cos outros, ou cos do sur de Italia, cos do sur de Europa, a ver que socios busca. Ten que opinar de todo. Ten que opinar das leis, en xeral, as leis ideolóxicas que te podan vir, non? Por exemplo, as leis que plantea Podemos, ten que opinar de temas que hasta ahora non tiña por que opinar. E ten que opinar, pois, e con escenarios moi distintos e con un escenario como máis complexo, porque ele ten que pactar, está acostumbrado a un escenario político galego bastante estable, non? Cos uns partidos con máis ou menos ao longo do tempo, cos que máis ou menos coñece, e ora ten que operar, ten que lidar con nacionalistas cataláns e vascos, ten que lidar con Vox, ten que lidar con Podemos, que aquí non existía, ten que lidar con un montón de forzas variopintas que existen en toda España, e ten que chegar a pactos con elas, ou ten que ter discursos modulados a elas, e ten que lidar con PSOE que está no goberno, non? E a ver como fai, supoño que fará ben. Eu tampouco veo no PP moita xente que pudera facer mellor. El cansouse de repetir en mil e unha ocasións que nunca daría ese salto a Madrid, que antes está Galicia. Pensa que se viu obligado ou que todo isto forma parte dunha estrategia? A ver, o político non pode decir que quere marchar antes de irse, non queda ben, eso forma parte do xogo político e se entende. Ahora, que eu creo que quería ir, a ver, non sei, non estou na mente del, non, pero creo que quería ir como foi, o sea, sin divisións internas, o sea, sin ter que, porque creo que a estrategia aí, este aspecto, pudo salirlle mal, pero saliulle ben no sentido de que chega sin liderar unha facción, se fora sin provocar unha ruptura. Sin provocar unha ruptura, non, sin ter que organizar unha parte do partido contra outra parte do partido, non? Como sería nunha elección anterior. Pois tendría que tomar partido naquela cousa, seguramente tendría un contrincante enfrente, e se entraría con partido dividido, con tensións, e así entra como proclamación. E así, digamos, por menos os primeiros meses pode, digamos, operar como el máis ou menos quera. Facía referencia ao conflicto bélico que estamos vivindo estes días. Está desatando unha resposta de solidariedade como nunca se viu
en calquera outro conflicto, a todos os niveis, non? Cal cree que debe ser a postura do Estado para estar á altura desa corriente de solidaridade que hai por parte da cidadanía, pero que ao mesmo tempo non quere que formemos parte activa do conflicto? Non, como cosa do conflito, outra cosa recibir refugiados que son como veciños nós, non? Digamos que están xente próxima a nós, entón aí a solidaridade se viu, mas eu creo que se viu tamén porque é un país agredido dunha forma unilateral, sin ver grandes provocacións previas, e un país que está moi próximo, que incluso que temos moita emigración, ou relativamente moita emigración dese país aí. Ora, claro, na guerra eu creo que, a ver, é difícil vencer a tentación de meterse, non? Supoño que todos así, porque todos vemos as imaxes impactantes, todo o mundo cree que se mete, pero creo que a razón aí está operando e non se estás metendo. E creo que están facendo ben en non meterse. Primeiro porque se te metes non sabes o que pode salir dali, porque todas as guerras empezan con entusiasmo. Todas. E todo o mundo vai a facer algo e depois cando empezou a Primeira Guerra Mundial tamén empezou así, vamos a axudar aos outros que están así, os serbios que están agredidos ou o que sea así. Empezaron unha serie de solidaridades, isto acaba nun mes, non, durou 4 anos e arrasou con todo. Non? Millóns de mortos para unha economía arrasada e toda a sociedade arrasada, non? Con todos os desajustes sociais terribles. Non? Con calma. Eso sí, podes venderlle armas ou darlle armas aos teus aliados ou aos xente que ten máis afín, pero non meterte ali. E, sobre todo, por outra cousa, é bo que sean os ucranianos que derroten os rusos, como van a facer. Porque despois tamén, senón, xeneras unha tensión ulterior no futuro. Dicir, non, que os rusos xa vengativos no futuro por culpa destes xa nos derrotaron e te queda como un resentimento. Non, deixaos a eles. Ti non te metas, deixaos a eles. Han poder ben. Cree que a guerra nos vai servir como cortina de fume para tapar outros moitos asuntos que están pasando? Sempre se fixo. Non é unha cousa nova, tanto política interna como política externa. Nestes momentos de guerra que está toda a opinión pública ocupada con isto, sacanse outros temas e métense por aí porque non teñen atención, ou pasan de diante. Eu lembro cando foi a pandemia, foi cando o rei emérito decidiu marchar, porque tamén estaba no medio de outro tipo de temas e pasou máis ou menos desapercibido no momento. Eu supoño que isto tamén, a cousa do Sáhara, outro tipo de cuestións, é a tentación de botarlle a culpa tamén a Putin de todas as cousas, desde a subida dos precios e cosas así, que non quere que non o teña, pero non é só culpa da guerra de Putin, como digo o ministro. Folga do transporte, paro da patronal, en que estamos metidos agora mesmo? Estamos metidos nun mecanismo de espiral, unha espiral inflacionaria, mas unha espiral inflacionaria bastante perversa, pero que vende antes. Estas cosas teñen orixe, na miña opinión, nas medidas expansivas de crédito, nas medidas de todas estas inyeccións monetarias que se fixeron nos tempos da pandemia, que te creaxe grandes cantidades de diñeiro, a cantidad de cousas xe as mismas, e máis diñeiro a pusar para unhas cousas sube. Eu supoño que boa parte dese diñeiro refuxiouse no seu momento en materias primas. O sea, ese diñeiro recién creado acabou investido, por exemplo, en petróleo, en gas ou en materias primas en xeral, contando con que iban a subir. E claro, suben. E agora, digamos, como faz, porque claro, as subidas de precios afectan moitos sectores. Os transportes, cosas por estilo, o transporte vital, o transporte en calquera economía vital. Están demostrando estes días. Parase o país. Non, parase non. 2 semanas está liquidado, e en unha semana se non hai luz. Perdón, unha semana, nun mes non hai luz. Non? Empeza a faltar o agua, a cabo de 10 días, se fora totalmente seguida a folga. Entonces, hai que buscar alguna solución, hai que negociar con eles nese aspecto. Ahora, que se negocia, non sei, porque a veces tamén ten que ser un pouco flexible, inda que non fora culpa do goberno, iba a subir os precios igual, simplemente por inflación de outro tipo, ou por guerras, ou así, ten que estar preparado para este tipo de cosas, o que non sei, porque non se pode repercutir os precios, digamos, no consumidor ou no outro, porque seguramente están atados a contratos a longo prazo ou algo así, porque o normal sería, bueno, pues me suben isto, pues podo repercutir o cliente algo de subida de precio no outro, porque senón, claro, estás cargando tamén toda a culpa no goberno, e o goberno ten un relativo marxen de actuación. Pode baixar os impostos, pero dentro dun límite, pero non é por eso. O sistema actual de precios de hidrocarburos, por que entendo eu, é un esquema pensado para castigar os combustibles fósiles. O petróleo, o gas e o carbón. E para beneficiar as enerxías verdes. E así se fixo. Entonces, se queres baixar o IVA, se non recordo mal, tens que baixar todo o IVA para todos os produtos, non só para o petróleo. Porque creo que hai unha directriz, estou falando de memoria, creo que hai unha directriz comunitaria que dice que ten que ligarse a eso. E despois o imposto especial de hidrocarburos tampouco se pode baixar máis porque non se pode baixar, porque supostamente hai que castigar ese tipo de
de enerxía, porque polúe, carboniza, este tipo de cousas así. Entón, é un dos problemas que é moi difícil. Tens que usar bonificacións ou outro tipo de cousas. Pero claro, as bonificacións, o problema que son, ten moitos, ao final, claro, vas lle dar a uns e non lle vas dar a outros. O que está sucedendo nos supermercados con ese desabastecemento que algúns cuestionan e din que son as propias cadenas as que frenan o colocar alimentos ou produtos nos estantes para poder subir os precios. Lógica. Si poden facelo, para que esperar unha folga de camións? Facelo antes e xa está. Si teñen poder de coordinación, poden facelo antes, simplemente porque están descoordinados. Non acabo de ver a lógica deso. E por que esperar a que haya unha folga? Si teñen poder de subir os precios, poden facelo cando queira. Pero non poden facelo tan ao gusto deles. Ten uns límites. Para que simplemente non lle cheguen os produtos. Ora, o que fan ben é en racionalismos ou en subir precios. Se un ben se vai a esgotar, o normal é subir os precios para que a xente tome nota e consuma menos del. É unha postura bastante sensata. É dicir, non podes gastar o mismo que gastabas antes, o mismo tipo de bens que gastabas antes, cando está escaseando e está agotándose. Están facendo, digamos, que dure no tempo. De vostede din que é un defensor do anarcocapitalismo. Defíname anarcocapitalismo. A ver, isto é unha postura teórica. A ver, é unha especie de experimento. É unha doutrina que existe, en outros países. Ten seus senlleiros representantes, pero o que me gusta é imaginar como poderían desenvolverse as cousas sin Estado. Non? Como poderían facerse? Si se poden facer. Sin a intervención. Si, como poderían facer sin intervención? Porque, a ver, a intervención do Estado, a lógica da crítica é que a intervención do Estado sempre implica algún tipo de intervención directa ou indirectamente violenta. Un Estado un monopolio de violencia. É dicir, as cousas que presta o Estado podrían prestarse en ausencia dese tipo de intervención. Esa é a gran pregunta que hai. É necesario, máis é unha cousa, un profesor tamén de teoría do Estado, ou fun profesor de teoría do Estado. Entón, me gusta. É necesario, para que fai falta, esas cousas que supostamente fai falta, como se teñen feito en outras épocas, como poden facerse no futuro. Hai exemplos desto. Entón, esos exemplos poden servir para imaginar novas respostas. Se estamos quietos, se pensamos, non, isto que lo haga o Estado, isto que haga o Estado, vale, a mellor ten que facelo, eso sería outro debate, non? Pero, que solucións buscaron outros povos? Que solucións se buscaron outros tempos da historia? Como se podría imaginar unha sociedade sin ese tipo de intervención? Funcionaría, non funcionaría? Eso, claro, te obliga a reflexionar, porque se non estamos quietos, cualquier cosa que haya problemática, que la resuelve o Estado, pero tamén sei, por estudiar, que moitas das intervencións do Estado agravan o problema, non o reduce, en moitos aspectos. Por exemplo, ahora estáse falando moito topar precios, poñer topes. Bueno, eso lo conduciría a medio prazo e a dar abastecimentos ainda peores. Por exemplo, non? Entón, que solucións se podían buscar a este problema da enerxía noutra solución? Non? Qual é a causa de que suban os precios da enerxía? Non? Como podríamos abaratar o coste? Si se pode abaratar, que a veces non se pode abaratar. Non? Entón, estás todo o día pensando soluciones. Todo o día pensando cousas, e te obliga tamén a estudiar, a indagar, a investigar. En eso vas as súas clases, como docente, en obligar o debate e a reflexión. Si, o debate me gusta moito. Creo que a docencia ten que implicar un punto de debate. E máis coa tecnoloxía actual. Para chegar eu solo e falar, paso con algún vídeo, acabamos antes. Oye, dou o texto por escrito e que o lea. Pero non, se unha persona se molesta en vir físicamente a unha clase, creo que ten dereito a intervir no contido da clase. Eu expoño un tema, pero despois ten el ou ela dereito a intervir, preguntar ou cuestionar o profesor. Como reaccionan os alumnos? Entendo que os intereses en todo este tempo foron mudando moito, non? A ver, eu estou criado nos tempos da modernidade, non? Vellos debates, esquerda, dereita, capital-traballo, nacionalismo, españolismo, o sea, debates da modernidade. Os debates son de outro... Tuve que reciclar, eu teño que reciclar, me teño que aprender, son debates de corte identitario, ou ben de corte ecolóxico, e todo con todo se refire, desde dereitos de animais, veganismo, políticas de comida e cosas así, o sea, posturas éticas al respecto do alimento e cosas así, e depois políticas de feminismo, todas as variantes que hai, e de identidade sexual. Entón, teño que adaptarme. Creo que os rapaces de agora interesalle máis que os vellos debates do capitalismo ou do nacionalismo. Hai interese, o que iba a preguntar. Sigue habendo ese mesmo interese que había antes, porque eu teño a sensación de que a cultura política do país se vai perdendo. A medida que avanzan outras cuestións como as redes sociais, por exemplo, que logo falarei deso con vostede, parece que perdemos interese por outras que nos afectan moitísimo máis. Eu creo que está se perdendo a forma galega de facer política. Que non...
máis por exemplo, a xente critica moito os sistemas caciquiles e cosas polo estilo. Eu teño defendido. Teño defendido porque teño moi mala prensa. Non sei que tal caciquismo, non? E aquí non sei que non sei cuánto, non? Pero claro, ti ves Madrid, ves casi todos os presidentes, menos que hai agora, varios deles presos ou con escándalos polo estilo. Ves a política francesa que é tan fina, varios dos presidentes de Francia vivos están todos acusados de corrupción, polo estilo. Entonces, nosa política é super pacífica. É super... para que o entorno non hai casi nada de violencia política, creo que todos falamos con xente de todas as ideas, creo que eso non ten precio, e bastante pausada, e bastante estable, non? Que ten seus defectos e así, non? Pero está todo o día criticando, mirando para ti o mal que faz ti, que somos como atrasados, e non miras que o xente supostamente máis moderna de Madrid ou de París é moito peor que ti. Pero esa política así, sensata, con súa ironía, con súa retranca, con súa ambigüedade, que a xente que non se molla moito de un lado para outro, eso non é moi sabio para min. Sempre estamos mirando o malos que somos e non vemos as cousas que podemos ter boas tamén. E esa falta de interese que cree que se pode estar producindo é culpa da clase política que perde categoría ou culpa de quen está do outro lado? Non, é culpa de todo. Eu creo que os medios de comunicación, por exemplo, a población urbana ahora, por exemplo, infórmase ou fai a política máis polos medios que pola súa experiencia personal. Porque a política bella, pois ti tiñes un trato máis ou menos personal co alcalde ou cos políticos que te viñen a pedir cosas, e tiñes un acceso como directo e podías valoralo máis. Tal hora valoraste por campañas de marketing, que si te fan así estas, non que te fan unha campaña de opinión, ou que si facemos así que como vai vestido, que si vai con magníficos destos así, destos que si sacamos... A estrategia. Non, sacamos o can aquel de Rivera, sacamos cosas así, pero cosas que desvían da atención. A atención, e hai que simpático é, como iba vestida a muller de tal, ou como iba vestida a presidente, tal, cosas deste estilo. E o programa, que estás facendo? Estás facendo algo pola xente ou estás facendo así? Claro, e as palabras, máis justicia, máis progreso, máis democracia, máis libertad, máis igualdad, máis tal. E se come eso. Vale, outro fixo unha pista, outro asfaltou un jaliñeiro, vale? Pois pode estar mal, non? Pero ti comes de progreso, democracia, justicia, de cosas destas. Quen é máis inteligente, non? Falamos máis de medidas concretas que de ideario. Pois isto fixo un punto de luz, este fixo asfaltou aquilo, este trouxe unha fábrica para aquí, isto fixo unha cousa, fixo cosas, non? E outro é así como máis etéreo, non? Mover a sostenibilidade, eso que é? Vale, sí, entendemos que é eso. A ver, que de eso que vamos mellorar con tanta sostenibilidade e Agendas 2030. Non? Son cousas moi bonitas, son moi etéreas, pero que moita xente moderna vota ou mobilízase políticamente por cousas dese estilo. Que son moi bonitas, son así palabras preciosas, mas democracia directa. Non? Sí, pero e iso que? Outro traigo isto, traigo 20.000 puestos de traballo para Ourense. Non, pois, mira se hai algo. Ou este non fixo nada, que non Ourense vai para baixo. Bueno, podes valorar. Pero outro é unha cousa así como etérea. Creo que ao final a forma de fazer política máis mediada ou así ten certas ventas, tamén ten inconvenientes, obviamente, non? Pero non é mala de todo. Non é das menos malas, mellor dito. Esa política máis serena que di que facemos aquí en Galicia, cree que aí está a clave de que non entrase Vox, por exemplo, no Parlamento galego? Ni no último, nin Vox, nin Podemos. Pois cualquera dos dous, sí. Quer dizer, que sí, bueno, hai certa serenidade, máis ou menos votas polo que hai, son os partidos de toda a vida. Os de toda a vida. Os de toda a vida, que todos conocemos xente neles, non? Entón, a xente, máis ou menos, ven e valora, pois, os líderes de cada partido, son forzas conocidas, e non só os líderes, valora o seu alcalde dos seus partidos, conóceos, sabe máis ou menos as políticas que leva adiante, e despois cambia de voto nas eleccións, que non é tampouco un voto totalmente desinformado. Cambiamos de voto. Xunto unhas eleccións a outras, e das locais ás españolas ou as galegas, o voto cambia bastante, e se pode percibir, e o mesmo electorado vota a Abel Caballero, por exemplo, en Vigo, e depois vota o PP, noutras eleccións, o mesmo electorado, non? O sea, cambia moito o voto, e porque sabe que está votando realidades distintas e valora a actuación de cada un dos implicados. Entón, a mí esa forma de facer política me gusta, repito, non me gusta tanto a política abstracta como cae nas grandes cidades. Non temos memoria. Eso non, eu creo que non. Por lo menos, a xente moderna, non. A xente moderna me refiero
as novas xeracións que están máis informadas polas redes ou informadas por medios de comunicación de masa, non? Eu creo que moitas veces a memoria se esquece non só dun goberno a outro, se esquece dun ano para outro. Al final, non todo, pero boa parte do que termina as eleccións son os últimos meses da campaña, os últimos meses de exercicio dun poder. Por eso os políticos o fan esos anos, fan as medidas, digamos, máis populares. Non falemos xa do que é o orixen, o sea, do que é a historia ou a raíz do povo en sí. Sí, claro. Por eso te digo, xa non vamos máis atrás, vamos simplemente cada vez máis ao inmediato. E repito, porque é unha política moi mediada. Non temos acceso directo aos políticos, non temos acceso directo aos dirigentes. Antes sí. Entón, solo valoramos polo que vemos nunha pantalla, o que vemos nun teléfono móvil, o que vemos ou escutamos nunha radio, pero non podemos valorar realmente a súa personalidade ou o seu exercicio. Nas redes sociales que critica vostede, Non critico, hai un montón de perfis co seu nome, ou con vostede como protagonista, que non nos ve, sei que non nos ve. Non, porque non sei usalos, non sei usar esas redes. Entonces... Non é difícil usalas. Non é difícil. Non ten interés, entendo. A mí non, eu metime unha vez nesas cousas, así, para ver como era, pero alita estaba todo o día ali con trolls. Botábanse a ti como lobos e tal. Claro, pero levantarme pola mañán, que ali 3, 4 señores ou señoras atacarme, chamando, insultándome, e todo, tampouco me apetecía levantarme pola mañán así, non. Aparte, moitas veces hai cosas moi boas nas redes, polo que veo, non? Pero moitas cosas das veo son así, como ataques, pero sin contido, non? Porque eu entendo que me ataquen, porque estou acostumbrado, pero que me ataquen sin argumentos, que me ataquen por atacarme ou por a pinta que teño, porque cosas, pois non me agrada moito levantarme pola mañá na miña casa e topar insultos e cosas por estilo. Podo toparlos fora, además eu vou psicolóxicamente preparado, pero na miña casa levantarme, desayunar e mirar aquelas cosas, pois non me apetece, tampouco perdo gran cousa, non? Ainda que ten cosas interesantes, claro. Cousas interesantes. Que lle atraería a vostede de aí? Non, nas redes sociais podes acceder aos perfiles de escritores ou de académicos que teñen moitas veces fan comentarios moi interesantes, a veces informan das súas últimas publicacións e nese aspecto e máis podes conectar con xente a distancia tú, a ter pequenas redes de contacto. Agora mesmo non hai un político que non teña perfil en todas as redes. E que publica cousas malas de sí mesmo nese perfil. É unha ferramenta de propaganda. Mas non creo eu que sea o... Unha estrategia política... Pero non creo que sea o propio político que na xestione. Ou por menos os políticos máis ocupados, digamos, os mellores diputados ou así, sí, pero tendrán un equipo que lle faga cousas ou así, supoño, destes community managers. A última, porque sei que vamos xa de tempo fatal. Non nos cansamos de botar culpas e de falar do pouco preparada que están as xeracións novas, do pouco interese que teñen por todo, do futuro que nos espera. Vostede é profesor na universidade. Falamos demasiado alto. Non, a ver, hai de todo, pero as clases, a xente nova pode ser tan boa ou tan mala como éramos nós, ou como se nós debatíramos de Kant a salida da clase, se fóramos a debatir de cousas dese estilo, non? De Heidegger. Non, pois hai xente moi brillante. Eu creo que algúns hábitos se perden, por exemplo, hábitos de lectura profunda, ou así, creo que polas redes que son moi dispersos, pero sigue habendo xente tan brillante como antes, ou máis, e máis creo que é unha xente estupenda. Creo que son mellores incluso que nós, como mellores personas. Profesor, un placer. Placer sentarse con vostede. Moitísimas grazas. Grazas a ti.